Estánse acometendo as obras de catación de augas que surten o concello de Toques. Esta actuación consiste no saneamento e mellora tanto da recollida de auga en Orixen como da pista que leva ata Pontepedriña, lugar onde se toman as augas que logo se derivan ata o depósito municipal situado no alto de A Capela. Ata o de agora, a entrada da canalización só estaba tapada con uns plásticos, polo que esta obra resulta de vital importancia para dotar de unha correcta catación as augas que logo serán tratadas na planta potabilizadora para o seu consumo. Unha vez rematadas as obras de catación, procederase a mellora do firme da pista que chega ata Pontepedriña, a que se lle dotará con unha capa de zaorra. Englobado dentro do mesmo proxecto, na planta potabilizadora de A Capela estánse acometendo as obras de contención dos muros de formigón. Estas melloras na calidade das augas correntes de Toques son acometidas pola empresa Espina e Delfín, contando con un orzamento de 186.425 euros achegados pola Consellería de Medio Ambiente.